Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Que tal, amigos e amigas? Estamos, como que non, na 5G, a tempada 5, na Galega, 5G, que ben traído. Sí. Pensei no eu. E con este... sí. No, claro que... Fora caretas. Quero dicir, se un pensa algo Claro. queda ben, pues, por que non Pues dicilo? cólgate a medalla, ¿no? Claro, daches Claro a que importancia, esa túa. Gustábame moito como colgabas medallas Magic Andreu. Soy el mejor. Sí. Bueno, hai xente mellor que non é tan maior como a nós, No. que non recoñecerá a Magic Andreu. De feito, outro día estaba falando con Fran Rodríguez. Sí. Hola, moi boas Boas noites, días, boas noites, noites. igual. Boas noites, días. Boas. Bo entretempo. Bo entretempo en xeral. E ti non sabías quen era Magic No, Andreu? sí, él sí. No, digo que estábamos falando de Magic Andreu polo que fose, e resulta que estaba tentando buscar un gif no WhatsApp de Magic Andreu. E non hai. Por favor, non hai gifs de Magic Andreu no WhatsApp. Vaya. Entón, eu Vaya. dende aquí, dende este alto-falante, que é, o como que non? Desde este púlpito. No, Servicio perdón, público. teño unha frase mellor. Dende esta atalaya radiofónica. Ah, moi ben. Atalaya radiofónica. Nesta atalaya radiofónica, que é o Transmedia. como que transmedia. Que é o como que non? Transaccional. Transgresora. Transiberiana. Transhumante. Que Magic Andreu está vivo. Claro, no. Sí. Eu non- Claro que non nos pase con Fernando. Novo dato, quedamos mellor. No, pero non. Pero o mellor, cando a xente escoita isto, o mellor é dentro de 50 anos e E Magic xa non Andreu está. morreu. A mellor estamos mortos ata nós. Claro. Que ti non entendiches aínda o do multiverso do como que non. Que bueno, pero para nós, para min está vivo nos meus corazóns. E aínda que non o estivese. Non, pero que está, No, Carlos. pero que bueno, pero digo, Ese corazón palpita, tucutún. pero Eu aínda vou dicir unha cousa. Sí, adiante. Ti non fales moito de ninguén dicindo que está vivo. Digo isto No. xa por... por min di Non, por que, min. hai un territorio aquí no Como Querón que se llama Territorio Tate. Tate Montoya. De Montoya, sí. Bueno. Xa digamos moito Que- o ano pasado. Bastante transitado o territorio de Montoya. Señores, falar de alguén e o pobre Bueno, desaparece. A ver, lembras cando Pero Mateisen? como- No, vou contra unha cousa. Cando Mateisen que era Juanito Navarro. Sí. Isto foi O sea, tienes Juanito como Navarro, ¿por galloso, qué, pero Carlos? en... No, pero non por nada, quero dicir que eu concretamente saía do Somos Quen polo que fose acordeime de Al Este del Oeste, que é unha película Que que quero recomendar encarecidamente. Podes atopalas en plataformas como por exemplo Mario Bros ou Sonic, que son xogos de plataformas, Como as ou como Paco as de Clavel en Paco Clavel, por plataformas. exemplo. Plataformas. E resulta que falei eu ese porque estaba ademais nunha lea de presentándose a presidencia do Real Madrid ou non sei que. Falei eu esa mañá de Juanito Navarro dende a Vía Maior. Juanito Navarro, presidente del Madrid. Perdouse moitas veces. Sí. Non sei que non sigues por aí Nunca porque foi presidente do Madrid, pero presentou. Presentouse moitas veces. El falou Ia, de ia, con Juanito Quique, Navarro. ia con Quique Camoiras de vicepresidente da candidatura. Falaba del dende o respeto e admiración, como sempre. Que sí, No, claro. no, desde o Juanito respeto. Navarro, claro. Juanito Navarro Doña Croqueta. No había caravana. Nata Pascual, la reina de las natas. Eu lembro iso. Acabo de ter Simón Cabido. un efecto pasillo. Sí, acabo bueno, de ter. tal cual. Bueno, pois total que eu falei eu ao mellor, pois poñamos que non falaba de Juanito Navarro, pois de entre platos salta el juego. O mellor, Non estaba te creo, falando. non te creo Estaba que falando. non fales de Juanito Navarro. Pois non falei, non falara eu mínimo ano e medio. Pois está Falei aí. ese día a tarde enterámonos da Pero luctuosa noticia. Foi sen querer, así que foi homicidio só. Bueno, foi, pero bueno, eu sí. En fin. Por certo, quero recomendar, xa que falamos destas cousas, este xogo hoxe que se chama Voodoo. Voodoo, que é un xogo para creo que ata 6 xogadores. É unha cousa que está moi ben para xogar en moi sinxeliño, é de cartas, teñen un boneco de voodoo. E o rollo basicamente, como o seu propio nombre indica, sí, claro. non, está moi ben pensado niso, vale? Aí está, que está moi ben conseguido. Hai un boneco para pincharlle. Claro, bueno, alfinetes. o que consiste é en facerlle a puñeta aos teus rivais. Claro. Entón, o bo do xogo é que ti vas lanzando feitizos e, por exemplo, pode pasar que cando chega un momento dado, pois teñas que dar un berro infernal cada vez que tiras os dados. Ou, por exemplo, xogar toda a partida cos dedos maimiño e anular Sí. cruzados todo o tempo ou mesmo sen
sen poder separar os cómodos da mesa. Anda. É un xogo que fomenta moito a amistade e o bo rollo Sobre todo cos veciños. cos veciños moitos, sí. E que recomendo, chamase Voodoo. Está editado por SD Games e podes atopalo na vosa tenda de xogos de mesa De confianza. Claro. vale? Non me paga nada Voodoo, No. pero que me gusta xogar a él, dixen, pois por se está logo alguén aburrido Claro. e quere xogar unha partida, pois este é unha recomendación. Voodoo está ben, Voodoo, vale? Bueno, Voodoo, e que logo- se quere pagar tamén non vamos a facer asco. No, e se queren pagar, pois nada, que xa falen connosco, arroba como que non radio redes sociais. Claro, por si acaso non vai a ser. Vamos, Facebook, Twitter, Todo, Instagram. Moitísimas grazas a todos por estar connosco. E, dito isto, como sempre, como caracteriza este programa, que na 5G ia comezar coa sintonía, pois comeza coa sintonía, pois xa con 5 minutos 48 en riba. Así comezamos. Está hoxe connosco, e xa falou, e non o dixemos, culpa miña, por mi grandísima culpa, que non dixen que está connosco a nosa grandísima convidada. Hoxe xa é o último día, polo momento que está connosco, María Xosé Rodríguez. ¡Bravo, bravo! Bravo, María Xosé. É unha mestura entre e un aplauso, porque dixen todo xunto. Toda información mesturada, moi habitual en min. Que tal, María Xosé Rodríguez? Que tal o pasaches estes días? Genial, genial. Sabes o que ten este programa? Está mal que o diga eu, pero vamos, se dixen que Veña, anda. que son moitos programas nun. Entón non repetimos un programa nunca, entón pois tamén pensamos na xente que ven e que pase un tempo pois distendido, No, coñecendo moi chulo, moi chulo. coñecendo as bondades dos nosos colaboradores, porque por exemplo hoxe vai ser o gran momento, a gran reentré, a premier. Como se di, Dani Lorenzo, repremier? Non se di, non? Reentrés. Reentré está ben, non? É que estaba dándome aquí de cultureta, repremies. pero bueno, está ben. Reentré está ben. Era que o cine Vigo, ¿no? Estrenos y reestrenos. Estrenos e cinematográficos. reestrenos cinematográficos, sí, señor. Para os de Vigo lembrarán. sí. Cine Vigo, Tamberley e outros. Tamberley, Odeón. Odeón, Plata. Ronsel. Ronsel. 1, 2, 3. Campana e se acabó. Bueno, pois o flamante escritor de, bueno, o flamante non, o escritor do bestseller. Flamante. Gústame, Flamante. Flamante da última obra, porque Flamante recén escrita, a mellor están escritando isto no 2038, pero Flamante es, non? Sí. Que é Les Miserables, esa obra conxunta que podes amosar, por favor, a túa cámara. Esa é a túa cámara, mira. Aí está, que está bueno, facendo eses repasos 40 anos de historia do musical, e ti encargaste da parte cinematográfica, da análise da parte cinematográfica. Exacto, análise cinematográfica, das adaptacións da obra de Víctor Hugo ao cine e do musical de Tom Hooper. E ademais ese libro que é un bestseller xa para moitos e que podedes mercar en todas as librarías e tamén a través de redes e de tendas digitais e tal. Bueno, se podedes ir ao libreiro, mellor, porque a xente está pasando. Unha edición moi chula, ademais. Sí, está moi ben. Les Oye, Miserables. Dani, que O seu lomo. que recoñecible a tipografía, que importante é a tipografía dos Miserables, que a vez pum. É a súa, sí. É a súa, non? Non é de ningún outro. Correcto. E digo que me quedé a medias ese libro do que falaba bestseller, Más fuerte muchachos, el Hombre. cine de Bud Spencer e Terence Hill, Grandísimo. que é unha moi recomendable lectura. Eu xa o rematei. Tardei 7 meses, pero non porque o libro fose espeso, sino porque eu tardo moito en ler, porque teño moitas cousas que facer, que si colocar unha valla un día, que se Facer de azafato. facer de azafato, Les Speaker. frases. Claro, entón, bueno, vou lendo e claro, gústame, pero bueno, no, iso en serio completamente. Más fuerte muchachos, el cine de Bud Spencer e Terence Hill. E agora cando falemos con Dani na súa sección, faremos un recordatorio importante desa canle de Twitch que tes, que está sendo unha, bueno, para min foi un descubrimento, sabes que son seguidor, son suscriptor. Seino. son suscriptor, que concha. Participas no chat en todas as retransmisións que Cando podes. podo, porque ás veces podo velo, outras veces estou colocando unha valla, facendo zapatos. Xefe de azafato. Depende do día. Pero bueno, logo falamos de como se converteu. Aparte, quero que me contes como pasou iso de ser o teu proxecto persoal. Bueno, imos facer aquí unhas cousas, aunque se convertiu nas últimas semanas e meses.
Pero antes de nada, chega o momento das efemérides. Efemérides aleatorias. A ver. Entón, é o momento de facer unha... Vemos xirando os bombos. Efectivamente. Imos xerar o día. O día. O día, primeiro día. Isto está xa preparado. Voulle dar aquí a xerar. Xera. Xera. 22. Bueno, non pode ser. Están caendo moi altos, Non son moi aleatorios, Carlos. 22. Bueno, Os dous patiños. Claro, aí está. A ver. O 1 o 12 para o mes. 22 de xaneiro. Como 22 aparecen os gregorianos, non digo A nada. ver que día do calendario gregoriano. Bueno, pois De- imos ver 22 de xaneiro é a data da que hoxe vai facer a 22 de análise. xaneiro, Eso de Pini que está hackeando aí O gran Pini. para que Sí. lle caiga. Xa está xerando Pini as respostas aleatorias. Todo o que pasou Claro. no 22 de xaneiro. Súbete ben, Pini, que non te escoitamos. Aí, date un pouquiño. A ver, di que nos Yo que dicías. estou pensando en todo o que pasou os 22 de xaneiro. Claro. Claro, claro. En todos os multiversos 2 millóns posibles. de anos. Hai que dicirlle a Fran Está que concentrado. o 22 de xaneiro, para sorpresa de propios estranos, é o 22º día do ano do calendario gregoriano. Pero vamos a ver, a ver. Sí, xa. Os gregorianos que patrocinan as efemérides todas. Sí, todas. Bueno, teñen aí, encontraron o seu nicho de mercado e aí van. Quedan 343 días para finalizar o ano, o 22 de xaneiro, vale, para os de letras. Moi ben. Por exemplo, pois hai que dicir que é o Día Nacional de Ucraína. Por Ah, exemplo, moi ben. unha cousa que Un instrumento moi bonito a Ucraína, que é como unha flauta, pero Sí. Esa ¿Cómo, de cómo, feito, cómo fixeron- suena a Ucraína, Pipe? Moi ben. San Vicente Impresionante. Palotti, que foi moi famoso santo polos caramelos de pau. Patrón que de- está de santo ese. Ese está de santo. Patrón da Viagra. Moi, sí, moi Os Vicentes. moi fogoso. Por exemplo, é un O día superintendente Vicente. Correcto. estaría ese santo, sí. É un día no que no 1967, o 22 de xaneiro, foi a masacre da Avenida Roosevelt en Managua. Nah, pero ese non fales, Carlos. Da masacre. Claro, por exemplo, é un día no que naceu. A masacre, Carlos. Sí, non, a masacre non. Sendo un falamos. programa de humor, Carlos. Estou falando de, a ver, estou vendo que En Ucrania celebran a masacre esa, Sí, non sí, sei sí, que sí. pasou. No, foi por eso o Día Nacional, por eso, Claro, por la masacre por eso, esa. por la- morreu o 22 de xaneiro de 1815 Sí. Carlos Amarante, que é un enxeñeiro e arquitecto portugués. Ah, Eu creo que esa vai ser la esta no é me boa. digas eso. Esta é boa, esta é boa. O día do pasamento de Carlos Amarante. Efectivamente, o sí. día do pasamento, 22 de xaneiro Estaba de en Nicaragua. 1815. Xa vivirá bastante tamén. No, naceu no 1748. Bueno, sí que viviu, sí. Bueno, home, bueno. Pero non entremos en... Non nos sí. metamos no fango. Imos facer que Pini nos ilumine coa súa análise, como fai todas as semanas, porque este é o momento de analizar a efeméride como solamente sabe facelo Alejandro Martínez Pini. ¡Bravo, grande Pini! Un aplauso para mí. Ah, vale, porque non llevas berrar estas igual. Hubo un pouco seguimento, primeiro A ver, espera, corta, Pini, corta todo. Pedí un aplauso Corta, para él. Pedí un aplauso para él, Claro, pedí para ti. No, para él, para él. él. Ah, pues dixeches un aplauso para mí. Porque como non aplaudiades. Claro, é que eu Ah, vale, bueno, pues entón, corta. Pon ao Carlos, principio a sintonía. Permíteme, espera. o libro de estilo Sí, sí. como que non que está escrito en algún sitio. Sí. O eu grito Sí. despois apláudese Sí. e no medio así no Eu rebumbio digo, grande Pini. eu digo, estás igual. A ver, tamén tens que comprender que como estamos no medio do espacio-tempo, isto as Claro, veces claro. vai ser nos a Bueno, pinza, por vale? favor, Bueno, pero- veña. Imos repetilo como se non pasase Veña, nada. a ver. Veña, Piñi. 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 A ver, Pini. Adiante. Mamá. Veña. Veña. Estás igual. Agora entendí. Sí. A ver. É que se non entro como antihistamínico, unha cousa así. Bueno, Pini, recogido tu rebaño, que novas nos traes de esta morte de Carlos Amarante, o enxeñeiro e arquitecto portugués no 22 de Xeñeiro xaneiro? Toureiro. Eh? Era Toureiro tamén. Non. Amarante da Puebla. Quero dicir tamén que hai un universo, hai unha dimensión na que Pini non está igual. No, está mellor que nunca. Quero está, advertir por está remozado. Bueno, ben grazas, Pini. Imos tentar subir o nivel. Bueno, facemos o que podemos. Pero non é doado. Imos tentar subir o nivel porque chega o momento de ver que nos trae nesta 5G
o máis experto cinéfago que temos. Cinéfago, Está cinéfago. bendito, non? Sí, Cinéfago sí, sí. que temos no Como que non, que é o gran Dani Lorenzo e que nos trae un ano máis, agora sí, dende o principio, o seu Cinema Paquitov. Dani Lorenzo, Moi boas, moi como boas. estamos? Moi ben traído ese moi boas, porque non sabemos. Claro, moi claro, boas. claro. Eu parei a metade por si acaso, moi boas. Moi boas, moi boas. Pois nada, traemos nova sección dentro do Dani Paquitov e traio un desafío para todos vos. Antes de que empeces coa sección, para completar o que dixen ao principio do Sí. programa, imos falar de sacarle de Twitch, que o mellor moita xente non coñece, home, xa está de estar dando, sobre todo se sodes cinéfilos e cinéfagos, porque é Sí. moi interesante, moi entretida e con moita programación varios días da semana. Sí, todos los lunes estamos, bueno, a dirección é twitch.tv/cinemanicomio. Chamámonos Cinemanicomio. Cinemanicomio, o sea, o que antes era Twitch, Dani Paquitov, agora é Cinemanicomio porque empecé no eu dun modo persoal, pero foronse sumando colaboradores e chegou un momento en que non tiña sentido que fora a canle de Dani Paquitov senón un proxecto máis global, non? Entón, todos os lunes, por exemplo, temos a sección Que me pasa doctor, o programa Que me pasa doctor, no que o doctor Frusna e máis eu recibimos un invitado do mundo do cine, aficionado, un director xa han pasado, guionistas tamén. A característica do programa é que falamos do tema que queira o invitado. A que ven. O invitado pon o tema. Entón, por exemplo, veu Javier Muñoz, o guionista del Crack Zero, e falamos de cine noir. De cine negro. Ese vino eu, moi bo. Estivo moi ben. Por exemplo, veu Guillermo Oliveira, o director de Desenterrando Sad Hill, e falamos da triloxía do dólar de Clint Eastwood en Almería. Por exemplo, veu Dani Martínez Mantilla, del Español, e falamos da comedia romántica dos 90. Entón, cada día falamos do que queira o invitado. Hai Se que- vai hai que- Paco Umbral, pode falar do seu libro. Sí. Agora xa que fale Paco Umbral está un pouco complicado. Fan Ouija. Territorio Tate. Claro. Territorio Tate. Claro. Sí, sí, sí. Saltaron as alarmas. Nada, temos tamén facemos análise de cine clásico na sección O Fantasma da Señora Muir. Facemos tamén un repaso da filmografía de Tim Burton en Finlandia. Finlandia. Entón temos todo tipo de programas e realmente está funcionando moi ben. Cada emisión sempre máis vista que a anterior. Estamos moi contentos de como vai. Medrou moito máis do que esperaba. Moitísimo máis. Que guai. Convertiuse nun ia a dicir nun monstruo, pero non é iso. Convertiuse nunha criatura pois realmente moi debecida por nós e moi querida por todo o público. É moi participativa, quero dicir que tedes Sí. aí unha cantidad de xareiros que están Unha comunidade moi implicada, está sempre, temos os habituais, temos xente que vai incorporándose, rematamos a unas horas moitas veces intempestivas Sí, sí, que é e certo, temos sí. a xente Sí, que é certo. é verdade, non? Ás veces sé que, home, Eu sempre digo que sarna con gusto non pica. É Iso é normal, verdade, é Claro, normal. que estás enganchado, pero claro, chega despois, bueno. caeme o moquillo xa. Temos digo, carrete, sí, temos sí. carrete, sí, sí. Gustoume moito Desenterrando Sad Hill, que a vin fai pouquiño e pareceume un proxecto interesantísimo. Está en Netflix, pode Sí, velo sí, sí, quen sí, queira. sí, sí, sí. Foi o proxecto de desenterrar en Burgos ou na Rioxa, non Sí, teño sí. claro, o cementerio de o bo, o feo e o malo, que estaba completamente olvidado, porque construírono e deixárono ali e quedou enterrado polo tempo. Uniuse Increíble. todo un pobo para desenterrar ese cementerio que ahora pode ver calquera, e incluso hubo un proxecto de mecenazgo que a xente pagou por pôr o seu nome na lápida, nas distintas lápidas, e así pagouse todo o traballo. É un proxecto moi interesante. Que ben, en Netflix, non? Podemos En velo. Netflix, Desenterrando Sad Hill. Bueno, que nos traes hoxe nesta rentre? Pois hoxe traio-vos un concurso. Oh, co que nos gusta nos Que un o- concurso. Pero que o explique, Carlos.
Non, penso estar RQR ten 5 minutos de penalización. penalización como no mutealle 5 minutos de reloxo, non pode falar. Como no balonmán, Vale. non? De Sí, exclusión. 5 minutos de exclusión. Sí, podes falar o que se escoitan vostedes a Fernando RQR, De que se fondo. lle escoita de fondo, non é que estea nada mal ni No, técnicamente, no. está castigado. muteado, hai censura neste programa. Xa advertiches a semana pasada. Sí, non, claro, que quen avisa, buena sombra le cobija. Pois traio títulos de películas que todos coñecemos, pero con que títulos se estrearon noutros países. Que boa, Dani, que boa. Entón, por exemplo, eu digo, en tal país estreouse esta película, polo título, que película credes que? Vale, guai. Vale, Xogamos vale. todos. Maravilloso. É un totum revolutum, non? Isto imos aportando datos todos. Exacto, vale. exacto. A A ver se damos, veña. Entón, comezamos pola primeira. Veña, dalle. Claro. A peli titulouse en China Sí. Sí. Estou bébedo e ti es unha prostituta. Pretty Woman. Eu digo Sí. Pretty Woman. E hai que dicir que? Espera, que está Fernando. Ten aberto o micrófono. No, vale. Eu digo Pretty Woman. Ti dis Pretty Woman. Pretty Woman está ben traído, Se por ti Pepe. estás en China e mercas unha entrada para ver Estou bébedo e ti eres unha prostituta, que película? Xa sei. Espera, Xa me viu. Podo dicilo? Sí, adiante. Living Las Vegas. Sí. Living Las Vegas. Sí. Un punto para Fran Rodríguez. Vale, sí, señor. Moi ben, Fran Rodríguez. O título é claro, Sí, non, no, é clarísimo, verdade? É moi literal a interpretación. Spoilea a tope, ¿no? Que xente sensible cocine, verdade? China é un país moi sensible Por cocine. cierto, está con nos o pelo de Nicolas Cage. Nicolas unha Cage, temporada como máis. sempre, o pelo de Nicolas Cage ali xa fixo nesta tempada, nesta 5G. Moi ben, bueno, pois unha que leva Caramba. Fran Rodríguez. Pois seguimos con China, que é un mercado moi A ver, goloso para hai os de- títulos. Perdón, Dani, digoche unha cousa. O de Pretty Woman estaba moi ben traído, eh? Moi ben, Estaba moi ben, Pero estaba moi ben, non é certo. lembro. Pero No, bueno, é non certo. estaba bébedo. No, Bueno, bueno, no. algunha vez estaría, digo eu. vimos, Non non solo amosa vemos- todo a peli. Claro, non na, amosa na todo. película solo ves un cacho da vida do protagonista. Algunha vez Richard ves un Gere, pouco co Dalai piripi, Lama e tal, no. bebendos un pouco de moscatel. Claro, quen Unha sabe, copiña, quen vai, sabe. que sabe. Moscatel, sí, ponche. Moscatel Ponche Caballero. Entón ti estás en China e mercas unha entrada Sí. para ver O meu amor verdadeiro soportará calqueira situación indignante. O meu amor verdadeiro soportará calquera situación indignante. Exacto, que película vas a ver? Ghost. La sección de Pini, amigos. Nada, Pini. Sete sombras de Grey. Quedanlle 2 minutos aínda de penalización a Fernando Bueno, Requer. ¿dónde está mentira A esa ver, de María no, José? no. 50 sombras de Grey, ¿eh? 50 sí, sombras de sí. Grey, sí. 50 sombras de Grey está ben tirado. Está moi ben. Pero que indignante é que maten a Patrick Swayze en Ghost. Como era o título? Lembrámolo. O meu amor verdadeiro soportará calqueira situación indignante. O meu amor verdadeiro. Dirty Dancing. Hai algunha pista? Porque non sei. Estámonos a chegar a algunha das Non, opcións. eu digo vos, é comedia romántica. É comedia cando Harry encontra No. a Sally. Comedia No, romántica. 4 bodas e un funeral. É unha comedia romántica. Espera que xa ten Fran Rodríguez. A ver, Fran. A ver, Fran, Fran. que é o cinéfilo. Vou dicir algo pasa con Mary. Algo pasa con ella, Pero qué tío. Pero qué está pasando aquí? Leva dúas, Fran No, Rodríguez. é que os títulos están moi ben. Se os pensas un É unha pouquiño. descripción da película. Con tanto da película, é mellor que a sinopsis. A ver, é mellor que o que facían aquí coas traduccións de moitos Sí. títulos, tamén che digo, Claro, eso pode ser outra sección máis adiante. Por na favor, temporada. sí, os chineses vemos que van o gran, quero dicir Sí. que non se andan con rodeos. Sí, sí. Tas. Que vas ver? Un escualo comeu unha perna. Xa sabes o que vas ver. Non andan con. Pois non sei se vela, non. Tiburón ataca pequeno pobo costeiro, non? Claro. E o alcalde di, non pasa nada. Sí, película de Bruce Willis fala cun neno, pero él está morto. xa máis ou menos. Aparte, como supoño que as grafías chinesas ocupan pouco, ti dices, "Vaya,
Bueno, ou moito, porque ti ás 7 veces páxinas. Sí, ás veces ves cartéis desde de estreas en China Dis e que- mi madriña, pero ocupan moito. Dis que hai un ideograma xa de Bruce Willis. Claro, sí. claro. Bueno, outra, Dani. Outra. A ver. Esta non dá tantas pistas. Esta Vaya. non se parece demasiado a película. Isto é China. Tú Isto é disfrutando Sudamérica. moito, Sudamérica, Estou vale. Sudamérica. disfrutando moito con esta. Claro, con pero que esta Frank sección, Steve en Honduras tamén ten. Claro, cuidado. É un título en Sudamérica. É un título en A ver. La Sudamérica. vaina del diablo, la vaina del diablo. A ver. A película titulouse A noite dos narices fríos. A noite dos narices fríos. Sí. Título pouco comercial, por outro lado. A noite dos narices fríos. Fran, isto é moi difícil polo argumento. O sea, Viven. cuidado, Viven. Viven, está ben Xa pensado. está, xa está Noite dos liberado. narices fríos, Fernando Requerre xa está liberado. Podes desmutealo. Gracias, Pini. Probablemente algún dos nosos ouvintes en Sudamérica sí que sepa. Sí, bueno, Hombre, claro. a ver, hai moita xente que nos escoita dende Argentina, Claro. dende Uruguay. Está aí Peregrino diciendo, va, qué fácil. La claro. noche de las narices frías, ¿no? Foi así o Exacto, título exacto. ali en Sudamérica. A ver, A ver, por lo menos danos xénero cinematográfico. Bélico. Non é non é un xénero, é un estilo, pero é animación. E non é Frozen. É animación. É animación, pero que cando vos diga a película que é, non ides. A ver, é animación. Estreouse este ano. Estreouse este ano. Este ano estreouse unha película que ten moito que ver con esa película. Toy Con esa Story, peli- o mellor. Toy Story. La noche de las narices frías. Pinocho hai nariz fría, pero unha solo. tú pensando nas que estou pensando, foi claro. unha película de animación a que se estrenou este ano, Non. de imaxe real, verdade? Sí. Oh, É uf. un clásico Disney. 101 dálmatas. 101 dálmatas, sí, señor. Pero por qué? Non sei, eu vale. pediría a xente nas redes sociais que Porque se teñen os cans teñan as narices Claro, frías. e a noite na que estaban escapando de Cruella de Vil. Pois, Carai. Era conceptual. ten toda a lógica do mundo. Sí, Os ten con canciños aí escapando de Cruella de Vil. Unha aperta para o que adaptou o título. Sí, Sí, fuerte. De aquí dentro como que non unha Fuerte, aperta. ademais. É Sí, unha sí, puerta sí. fortísima. É un bico na fronte así moi. Sí, Increíble. de descansar, vai descansando un pouco. De pouco. Increíble, Levas un día moi malo, non? A ver, hai xente que pon títulos despois de moitos insabores. Xa teño un título comercial, A noite dos narices fríos. Fantástico. De que vai? De Cans. Moi ben, vale, guai. Perfecto. Bueno, unha máis, veña, Dani, que nos dá Vai tempo. vos gustar moito. A ver. A ver. En China. China. Outra vez, volvemos a China. China que xa é outro concepto. O teu territorio, Fran. Veña. É máis El- descritivo. Él é unha fantasma. Ele é unha fantasma. Home, el sexto sentido. El sexto sentido. Por favor, é que Vamos a ver, o que non se pode facer é meter un spoiler tamaño meter un- Enterprise no non- título dunha película. Non meter un, meter o spoiler. spoiler, O ¿no? spoiler. Estásme dicindo que en China el é unha fantasma. A ver, sabedes que eu vendo o sexto sentido, estaba vendo coa miña muller en VHS, isto creo que contei unha vez. Entón estaba vendo, e aos 5 minutos díxenlle a miña muller, pero pensando outra, claro, ostras, non o ven porque non, pues está morto el. Eu cando descubrín que a peli era iso, dixo, acabo de estragar a película a miña muller. Eu acabo de quedar como frío dicindo, pero isto xa sabía desde o minuto 5. Claro. Unha cousa que me pasou. Bueno, Dani, moi ben, moi partidarios. Estos somos Qué bonito. Sí, sí, todo divertidísimo. Se queredes, seguimos coa sección noutros Sí, programas. por suposto, por sí, suposto. sí, sí, En outros Hai que- episodios, sí. E hai que tamén investigar como titulábamos en España moitos grandes Veña. clásicos, Sí. porque Sí, claro, claro que hai que para botarlle de Pois comer para os aparte, próximos programas traio metade. Bueno, se vale. queredes. Vale. A min dóeme cortarte aquí. Non. Porque non, doeme por dous motivos. Un, por ser ti quen es, e dous, porque teño que darlle paso ao seguinte. Iso dame pouco de dolor, pero xa que veu tarde, porque veu no segundo programa, pero xa que está aquí, bueno, xa que o temos por quinta tempada consecutiva, haberá que darlle paso a Fernando Requerre. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir,
non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir. R non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a R. Aplauso para min. Aplauso para Bravo. Un momento, Qué paren ganas de aplaudir para ti. Sen dúbida. paren as rotativas. Cando o vas contar? Uy, a ver. No, cando vas contar, porque a mí Sí, parece, sí. a mí xa que non o fixeras a tempada pasada, pareceme mal. Pero ostras, non estaba nin mal. no, claro, parece mal, pero eu creo que temos non sei se sabes, aquí temos Vou unha non contar. Temos unha raíña das ondas Que e pasou? pode contarte ela desde primeira persoa que a relación que o locutor ten coa audiencia, sobre todo no medio radiofónico, é moito máis forte do que un pensa, e digo completamente en serio. Entón, eu creo Vou non contar, Carlos. que por un exercicio de transparencia, de comunicación, Transparencia. de sinceridade Carlos, coa audiencia, vou non contar, Carlos. cando vas contar, porque toda a tempada pasada Carlos. eu teño unhas noticias que non Adiante, Carlos, vou non contar. que non me deixas Adiante. contar. Dale. Vou non contar, Carlos. Vou non contar. Baixeme un pouco, Pini, que me está trasladando. Está instalando a cabeza a súa propia voz. Claro, isto, agora xa sabe como se senten os demais. Ademais, aí teño que contalo porque a xente vai entender moitas cousas. Claro. Bueno, ou non. Sí. Uy, a ver. ¿Qué? Este ano, toda a sección, todo o meu percorrido nesta 5G, CG5, Sí, 5G. 5G. Non lle cambies esas 5G. cousas. vai Que se me ocorreu a min. vai ser moito máis maduro Máis maduro. porque vou ter un retoño, vou ser pai. Vai ser pai. ¡Bravo! De verdade, sabendo isto, non vou contar. Qué bonito. Bueno, o mellor xa es pai. E ti non o sabes. Porque no multiverso o mellor xa es pai. Sí, dicía eu A que mellor hai xente escoitando isto no 2033 Bueno, xa a criatura xa. ou a finais de novembro. Claro. Quero dicir, xa é pai. Xa sabemos qué. que é un ser humano. Ser Polo humano, agora, non sabe- ser humano varón. Varón, Ser varón. humano varón. Balón dandy. No sé que Varón. habrá otra dúvida. Pero bueno. Ser humano. Ser humano, varón. Ser humano varón. Moi ben. Está ben. Bueno, eso, entón, como veredes, todo isto vai preñar, O si ti falas de madurez con ese aspecto que tes, non? porque ahora teño que compensar eu teño un estado de tolemia aquí arriba. Levas a gravata da boda, ademais. Levo a gravata da boda. gravata da boda. Sí, leva a gravata, con esa Sí, gravata con casou. eso, sí, con este así de calaveras. Sí. De la reina. Calavera de la reina. Sí, correcto. Eh, Aparte, gustame moito porque hai cousas que non cambian, por exemplo, que se sigue facendo moitísima graza a sí mesmo. Sí. E isto como público propio, isto é un éxito. Claro. Aquí, Sí. aquí A de faste Calavera. graza, xa. La de Calavera de la Reina estuvo, No, A reina estivo No, moi na no, liña, vale. moi na liña. Moi aí Estivo tal. moi ben. Bueno, moi ben, a tope. Calavera de la A sabes, él gustoulle moito, que foi Eu a favor. primeiro cambio. Quero decir que, por favor, Carlos, gustaríame que cambiaras a entonación de presentación. Se pode ser? porque teño unha entonación para ti. Sí, pero que anotas- Fernando, R. Entón este ano, creatividade, por supuesto, para ti. Pero a ver se A ver, cambiamos. pero Por no. cambiar. É unha suxestión, a ver, Pero- ti a ver, ti como espérate. dirías? Ti como Claro. dirías? No, un traballo. Mátate, mátate. Claro, eu pido. Vale, no, claro. para- Fernando, RK. Podo facer o tipo Héctor del Mar, non? Que escribía Shawn Michaels e dicía Join Maicon. Por favor. Pois Por favor. chámote Fernando Kerer. Por favor. Carrer, me gusta. Primeira Navidade. Primeira Navidade, Carlos. Madre Fernando Carrer. A ver, despois, eu, sí, eu entendo que esta tempada, notaste como un pouco máis presionado porque estás nunha mesa tal, claro, tivemos que engallolarte. Está como contido, ¿no? Bueno, Está aí sabes que a primeira sección sempre é explicar a sección. Tamén che digo unha cousa, non sei se boa decisión por parte de dirección, que Sí. son eu, poñerte xusto ao lado do convidado, porque o mellor pode causarlle un certo unha acougo. impresión, Certa impresión. Acougo, certa bueno, vale, impresión. pero No, agora no, se no, está. no, no. No, ti non, porque ti es das nosas, pero logo mellor Claro, se si alguén ven- máis normal e flipa. Eu que son como un pouco digamos de Xogo de Tronos. Sí. Son Fernando Alquerre, creador de Inmersión Millennial. Sí. O xerador da xeración espontánea. Sí, totalmente. Cómico máis sexy de Galicia. Autoproclamado. Autoproclamado, Eso autoproclamado. todavía sigue ahí Sí. Eu imbatible, estou ¿no? invicto. Sí, sen Sí, é dúbida. verdade, ¿eh? Estou. Si dou fe porque eu quedei Este ano segundo.
na 5G Sí. traio unha nova sección. Outra sección máis. Hai Unha nova cartulinas. Tes un... Non sabemos. Hai cartulinas, Fernando. Hoxe vou presentala. Espera un momento. Fernando, hai cartulinas? Hoxe vou presentala, Fran. Non Bueno, xa veremos. O gallá xa cartulinas, o gallá, por favor. A ver que Sabes que nos se innovamos... non hai cartulina, marcho, Innovamos moitísimo. Eu non sei, bueno, claro, mellor demasiado transmedia, porque facíamos unha sección de radio, bueno, facía él con cartulinas escribindo e sen entender, o sea, se a mí non se me entende como explico os concursos, había que escoitar aquelo, No, pero que non os entendía nin él. Él non Quer decir, entendía, él non sabía cal era a mecánica do que estaba él facendo. mismo iba inventando sobre a marcha como daba os puntos, todo. Bueno. Me parece que digades que era improvisado este señor. Parece. No, é unha broma, estamos gastando unha broma. Papá. Teño que Non, Era unha sección mercería. Sí, é unha sección mercería esa, sí, máis todo no seu todo sitio. estaba aí, chachas. Isto, é que non sei. Fran, en principio Hombre, Fernando, Fran non levanta cabeza. Estou moi decepcionado con Bueno, esta. no, A ver, Bueno, no, Fran, no, non Carlos. marches. Agarda, De verdad, porque... mira, vou dicir. Levo 4 meses en Honduras, pasando o mal. Pasando o mal, pensando nas cartulinas de Fernando. É verdad. Pan, cando chegue, xa as mirarei con tal. Pero- sabe, TikTok, as cartulinas. Bupecou, TikTok, Onde? Pero Bupecou. o mellor ten algo mellor que as O cartulinas, non homúnculo. sei. Home, non sei, pero Porque A ver. él equiparaba unha... Eso sempre o dicía Capelán que gustaba moito. Sí, que o aquí- diga él. Sí, que equiparaba unha titulación académica como UPCO a unha aplicación como Bueno, TikTok. sí. Entón, xogaban os convidados a ver se eran máis Bupecou ou Ou TikTok. sabes, como se TikTok fora, no, teño un FP2 de Non, TikTok, sabes? Non quero vivir da nostalgia. No, hai que Está moi ver. ben, Sí, de no, logo. Non quero vivir da nostalgia. Entón, Buah. Eu teño moi eu teño original. chorado de non entender nada dicindo, pero Vou- e a xente que escoita non quero vivir da nostalgia. Entón, vou dar unha luz a Fran que nesta sección todo ten cabida, bueno, Vale. Vale. O sea, non pechamos as portas Pero ás... non me veñas con No con lo panos creemos. quentes, estás facendo o mesmo que facía María José cando presentaba os programas. Non tens nin puñetera idea do que vas facer. Pero dende logo, Entón estás de tirando. feito, a nova sección chamase O Camaleón, O camaleón. Que ben traído. porque Va a ser pai. vaya, No, pode porque haber cambiante, porque adaptase, ¿no? Porque, Adaptase. claro, vai un pouco de aquí, un pouco como todos os anos, pero este ano chamolle Camaleón. Claro. Moi ben, moi ben, moi Genial. ben. Primeiro cambio sustancial. Sí, sí. E É a sección que máis veces cambiou de título, pero que realmente é a mesma. É diferente, que é diferente a vez tamén. Antes facía ¿cómo se chamaba aquel rollo tan Se guay? non- se non te Solo lembras me ti. gustaba a mí, solo me gustaba a mí, pero me gustaba moitísimo Claro, o, claro. o horóscopo aquel que facía. Sí, eu tento os malos recordos tento quitalos da cabeza. Hai bloqueos, non? Bueno, o Camaleón. O camaleón. Que cale a sección, verémoslo. pero Xa con título. Ti tamén poderías ter sido un grandísimo colaborador do Somos Game. pero ten sintonía. Ah, sí. Ten sintonía. Ten sintonía. A casa Ten polo tellado. sintonía, claro. Bueno, polo menos. O rematar, eu Sí. creía que, claro, son camaleónico, unha cousa de aquí, unha de lá, tal. Ao final dime conta de que aquí en África ten unha canción que se chama Camaleón tamén, que No. xa podría haber aproveitado. No, non esperamos iso de ti. Podría haber aproveitado perfectamente. No podes. E ademais, Non podes como aproveitar. non se entendía moito, ao final a última estrofa é de explicación da propia canción. Vale, moi ben. para que Veña, que Vale. que quédanos unha sección Si no, última, dalle, Pini. Hai que darlle. Aí vai. A ver, Fernando Enrique, perdón. un pouco cubanito, un poquinho de cubanito. Aí. Fernando A nova sección, o camaleón. Estes son compases para ir entrando en calor, para ir quecendo. Vamos a hacer un yo. Aquí vai, Ten que marcar a Aquí miña vai. filla un compás. Camaleón, na cama un león, durmiendo como un lirón. Camaleón, na cama un león, durmiendo como un lirón. Camaleón, na cama un león, durmiendo como un lirón. Camaleón, na cama un león, durmiendo. Mira cómo te miro con este hoyo, ay. O outro está buscando os mellores chistes, ei. O resultado é que parezco virollo, ai. Pero hai que facer o que hai que facer, meu rei.
Céntrate. Camaleónico, como que máis? Facendo 1000 seccións semanais. Chámame tonto, chámame parvo, pero chámame a túa nai. R que R, non hai versión light. Poemas, concursos, metiron freestyle. Isto é moi guai. Mañá nos xornais non a venta en multinacionais. Teño os colores que te gustan, os teus. Teño sabores que te gustan, os meus. Teño os calores que te entran, meu Deus. Teño as palabras que non queres escoitar. Adeus, adeus, a Zeus, Alá, Buda, Bisbal, Chenoa, Chumari, pídelles axuda. A cousa está crúa, trae muda limpa que chega CQN a deixar a sala muda, nua, non digas nin mu. Esta cabeciña te muda, leva todo bran argañando para que gritedes fu, pa te, pa ti, pa el. Un camaleón nun espello non se ve, translúcido, transparente, unha folla en branco, un bebé, tabula rasa, non crees? Camaleona, camaleón, durmindo como un lirón. Camaleona, camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleón, durmiendo como un lirón. Camaleón, camaleón, agora explico a canción. Leo moito, por iso son un león. Durmo na cama, por iso son un lirón. Este verso está explicando a canción. Non o tiña claro, pero ao final quedou resultón. Gurruchaga! Camaleón. Camaleón. Camaleón, como un lirón. King África. Durmindo. Camaleón. Durmindo. Camaleón. Bravo, bravo, bravo. Non puiden Aguantar. non puiden aguantar a emoción, tive que levantarme para. Entonces un camaleón este ano. Camaleón. Sí. Alguén Camaleón. por aí dixo Bob Dylan. Sí. Que bueno. total, Bob Dylan. Quen lle dera, Non no. me moitísimo. Quen lle dera, Bob Dylan. Boy, George. Bueno, Voy George, sí. Voy George. Voy Dylan. Voy Dylan. Dylan. Bueno, pois Que Dylan o que queira. Pero Entón- cómo bueno, pues. Vamos a frear un pouco, porque eu estou sobrepasado por este tema musical que acabamos de escoitar. bueno, que sí que estás gustouche. No, gustoume moito, emocionoume, fíxome reír. Penso que é unha canción que xustifica o posto o rango de Cómico máis máis sexy de Galicia, Sí. porque a canta con, ¿no? Ten un poquinho de Seductor. Sí. Sí. Logo os pronomes xa tal, Fernando, pero a canción ben. Sí. Bueno, pero iso le É vamos. marca da casa eso, perdón. Perdón, os pronomes son un pouquiño Perdón. en vez de decir podes decir en vez de feliz 2020, feliz 2020, sabes? Ou vale. É algo que Perdón. lle No. levamos dicindo un Sí, tiempo, no, pero bueno. quitado eso, o sea, quero decir, estás para traballar no ente. No, sí, perdón, sí. perdón. Bueno, Isto é marca da casa. Sí, por como- suposto. sí, bueno, É como si a chiquito le dice que non diga jal. Pois eu pois pronomes ao revés, a ver. Claro, bueno, Quítalle chiquito pecador, a ver que fai. Claro, bueno, Sí. mellor non entrar nestas leas, porque ademais quédanos Políglota. sí, políglota, que come de todo. Imos entrar na última sección cando quedan 10 minutos. Muy Que bien. imos facer sempre que rematemos este terceiro programa, se somos capaces de recompoñarnos despois de RQR, que é o debate o show. Muy ben. O debate. Bueno, tamén chamado que por cortesía de María José Rodríguez, a que llevou roubar o título, propúxome un que é moito mellor, que sería Os Todólogos. Porque é unha jam session, temos 10 minutos para falar dun tema que vai sair desta caixa. Eu teño varios aquí metidos e imos entre todos pois conducir un coloquio. Vou tentar moderalo na medida do posible e a ver que nos toca. Podedes aportar o que queirades e sen máis preámbulos. Como se fora isto programa Como de se fora a clave. Saco eu. A clave de, sí, saca un remexe, saca un o que che. Saco un Pois por exemplo, hoxe imos falar nos Temazo. todólogos. Sí. Nos todólogos é
acaba de escribir un libro, bueno, Bueno. Carlos Taibo sobre os todólogos. Sí, correcto. Pues mira, pues que pareceme moi ben. Os lentes sen cristal. Basta. Moi ben, claro. Basta xa. Os Esa lentes é unha en Os cristal. lentes aquí, bueno, eu creo que temos pouco tempo, pero Está ben abrir este melón. podemos empezar para abrindo o melón por parte de María José Rodríguez. Por certo, que estamos comendo chourizos de melón. Ah, que non o dixemos, por Una suposto. cousa, Fran. Carlos, permites un segundo Sí, por favor. unha pequena aclaración. Sí. Quería aclarar a xente que está na casa que os chorizos non están feitos de melón, Xa. senón que veñen de melón. Isto merece un aplauso, por favor. Gracias. Non, é porque hai confusión moitas veces. Unha tempada inteira sen escoitar isto dende a metade da cuarta. Bueno, pois aclarados. Ver a Fran facer o comentario dos chistes de melón. Iso É en como directo. ver o Rolling cantando Claro. Billie Jean. É como escoitar os Rolling En Billie Jean. en Billie Jean ou outra, sí. Bueno, imos falar dos lentes en cristal. Lentes en cristal. María José Rodríguez. Eu recordo unha compañeira nosa de traballo que cando era adolescente levaba lentes en cristal porque lle gustaría levar gafas e non tiña necesidade. Pero iso que quere dicir que despois tivo que leválas obrigada? Non tivo que levarlas obrigada. Agora creo que sí que se as pon e son con cristal. Eso con cristal. Pero ti estás a favor ou en contra dos De levarlas en lentes? cristal? No, pareceme unha gilipollez. Claro. Vale, moi ben. Dani Lorenzo, por exemplo. Eu, por exemplo, estou tan a favor que aumentaría a aposta e, por exemplo, inauguraría a moda de levar sonotones en necesidade. Que sonotones en necesidade. Por exemplo. Lentes en montura. Perdón. Cristais en montura. Claro, aí Pepe, aí, Pepe. quería aí. chegar eu que houbo a moda dos sonotones sin necesidade que era o Whisper XL que podías escoitar sí. un alfinete caendo na outra punta da habitación. Déxame dicilo. Sí. No suba el volumen de su televisor, suba el volumen de su Whisper XL. Whisper XL non nos paga tampouco, pero creo que non existe xa. Eu creo que non non lle existe. paga Vai ninguén. pagarnos nunca máis. Whisper Eu XL creo que estades falando todos. A ver, sí. Falle falta o XXL. Tamén. Ti propoñías, Pini, os lentes en Eu unha montura. vez vin a Fernando Arquero Home, é que uns estades- lentes sin cristais. Estades falando todos aquí sin ter a experiencia de facelo. Perdón, só unha vez, Pini. Eu mirin unha vez. Unha vez. Estades a ver. falando sin experiencia, é unha experiencia maravillosa levar lentes sin cristal. Por que? Pero como flotan? Pero por que? Flotan, as lentes flotan diante do teu ollo, pregunto. Sí, No. é como un Como sin marcar esa realidade, non? Eso, ai. É O sea, todo é unha Eu teño unha unha idea. obra de arte. María José Rodríguez. Mira, donde sí cambiaría de idea en unha cosa que me pasa sempre. Os que temos presbicia Sí. estamos hasta o moño deste trasto das gafas. É É a cousa verdade. máis. Entón, cando poño e me pica un ollo, sempre fago isto. Foi unha igrexa, Bueno. igrexa presbiteriana. Claro. Sí, Claro, sí. toco cristal, mancho, teño que lavar las gafas, o sea, Bueno, e eso aí ti nese sabes- momento debería desaparecer o cristal. Efectivamente. Entendes? Pero- Pero es que cando eu empecé a ter presbicia, pensei que me picara unha araña radioactiva. Porque de repente veía moi ben así como de, oh, que ben veo, non necesito as gafas. Era Presbicia. Polo menos vemos que non tentaches Non era. tirarte por No, unha ventá. Por para- certo, eu son hater das gafas sen cristal porque bastante temos que sufrir os que levamos gafas con cristal e máis nos tempos de pandemia que vas como a blasa pola calle todo o día como a blasa, non ves nada tal e de repente Bueno, chega Aí, Ana mira, Morgade aí teño que parar. Perdón, eso, mira. Necesito No, intervenir. perdón, por favor, que estou moderando o debate. Logo pido eu. Levo É todo un o debate insulto aos miopes. por alusións, como ex miope. Por ilusión, Como ex miope. Como Sí, exmiope? eu cureime, cureime da miopía. Milagro. Igual que se curan outras enfermedades con corrientes e Salazo, tratamentos, pois a min tamén. corrientes. A min levaronme a unha clínica e curaronme a miopía. Terapia de conversión. Sí, efectivamente, con terapia de conversión. Cureime da miopía e eu a verdade neste senso sigo opinando Una como limosna para ex un miope, ex-miope. como ex fumador repugnante o que non pois eu igual, eu estou con Fran que sigo e seguirei loitando polos dereitos da xente que ten que verse Vale. obrigada a levar lentes Sí. por un problema médico Vale. e a xente que os leva sin necesidade rise de nós. Moi ben. Efectivamente, Pepe, bravo. Vexo que a favor está desde Dani Lorenzo e Mira, Fernando eu- Requerre. Fernando primeiro, despois Dani. Nun momento no que as redes sociais Parece Félix. Sí. Félix el gato. téñenos Porque se rí dos os mesmos Esto chistes, que Félix el acababa. gato. téñenos divididos A ver, e polarizados. Sí. Vou facer un acto. Bueno, os vou lentes- facer un Polarizadas acto. tamén Os están as lentes gafas. poden ser Vou facer polarizados Tamén ou hai non. cristais Vou polarizados. facer un acto. Un acto, sí.
de cambiar de opinión? No. No, eso non vale, Fernando. Que camaleónico, Deixasme Como só. como a súa sección. Deixasme Xa só. o dicía, Vou cambiar de opinión porque o dos lentes sen cristal ao final é como os fake calvos que teñen pelo e se rapan. Que tamén é un pouco insulto aos calvos real calvos. Claro, o sea, un pouco Jason Statham mal, ¿no? Perdón, Dani Lorenzo, estás só? Hai unha variable que non estades a analizar, que é a variable económica. A cara Porque ao final todo é cuestión de cartos e de economía. Sí. Como diantres íamos facer monóculos? Claro. Que facemos co sobrante dos monóculos? Claro. Aí, iso é verdade. Claro. Monturas en cristal como cando venden o do centro dos donuts. Claro. Claro, Está aí ben aí, visto. joder. Eso está ben Claro. visto. Aí- Volvo con Dani. Joder, Volvo con Dani. Xa cambiaste, tío, outra vez? Volvo con Dani. O sea que Pero as María gafas José Rodríguez, para rematar un pouco eu a... o que quero decir é que eu síntome como Pepe Villuela todos os días entre a máscara, Bueno, as gafas, este instrumento que é Mira, para mira que como non che soa, caigan mira, as mira como gafas soa, mira. e os auriculares. Sí. Voche contar, mira como o conto. Eu poño a máscara, non? Sí, está poñendo a máscara por Sí. baixo Entón, dos poño os auriculares. aí Sí. está. Xa te parece Entón agora... poño as gafas con isto. claro. Esas para robar un banco. Claro, Entendes? Para que non me caigan No, por é aí. que de repente Hattori Hanso, o sea, quero dicir. Entón, como queira mover algo, Non é doado, A verdad que non é Bueno, doado. eu creo que a como ver, temos que entón rematar, agora quero sacar a mascarilla, Claro, non me claro. tira das orellas. eu creo que temos que Quero sacar as gafas, enrolláseme cos cascos. claro. O sea, Tío, que estás peso buscando? tengo. Ai, que lío. Entendo, non, iso é verdade. O das Isto gafas, é os a cascos. Sí, un pouco diaria, Pepe no. Villuelesco, sí. E hai xente que quere leválos sen lentes. En fin, Que bueno, necesidade, eu creo que eu quedaríame, porque temos que ir rematando, quedaríame un pouco con ese concepto, polo menos eu creo que sacamos algo de proveito deste coloquio curto hoxe de 10 minutos, e os lentes retrácteis, deses dos que apuntaba María José Rodríguez, que permita que o propio como as Sí, como supersónicos. como teito do Santiago Bernabéu, Sí. pois que o lente cando te pique un ollo que se levante, claro. e Que metas o dedo e podas que meter e logo pero E iso fíxose coas de sol, a xente que as leva así, Ai, levantadas. sí. Tiña, E tía, hai pide, unha cousa No, que é pero moi non eran de importante. levantar. Hai un que son Como cando perdes un brazo ou unha perna, Ah. cando quitas as gafas, estás obligado a vivir coas gafas, moitas veces fas un movimento que poñelas sen gafas. Sí, eu que das como ex miope digo vos que aínda teño este xesto de subir De as botar gafas. as Sí, gafas sí. arriba. para rematar, Carlos, os lentes esos de bibliotecario que se separan así con un imanciño, clac, eso son terribles. Eso Ou cargo de diablo, ou o de diaño. forense, o de forense, sí, creo que tiño for, como dicía Gila, eu creo que con isto é o momento de poñer o punto e final a, bueno, agora nos abrimos o melón e a xente xa Que que debatan na na casa. que Que se siga mate, que que se siga mate. debatindo. No, que pelexen, Que se mate. bueno. A morte se queren. Bueno, hai que dar as grazas a María José Rodríguez que estivo connosco os últimos ben o 3 pasei. programas, que ben o pasamos contigo, estás convidada. Sí, sí. Sabes que está en túa casa, digo cho en serio, e que cando queiras, ao mellor tes que volver para a final. Ah, claro, claro. A ver que pasa con este novo concurso, non sabemos Vou como estudiar vai. a Fernando VI. O mellor desa non Ben estudiado. non che cae xa, pero bueno. Bueno. María José Rodríguez, un placer. Sabes que te quero moito e que esta é a túa casa. Eu a ti. Alejandro Martínez Pini, nos controis técnicos, Sí, Dani señor. Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, aquí na dirección de contidos Fran Rodríguez. Nos marchamos porque temos que marchar. Non vai ser a unha, o mellor son as 7:15, por exemplo. O mellor a 9, 4:20. 4:20. Bueno, a cada un que teña a hora que teña. E si é a unha, Carlos? Pois é a unha, parabéns aos premiados. O que sí é que é unha hora maravillosa para disfrutar de música en directo e nos rematamos este programa como sempre con música en directo porque como di María José Rodríguez Os músicos tamén tocan. e aquí temos a 3 musicazos que van dar o mellor que teñen, que a música e o seu talento, os irmáns Cuña, Chus Davila e con este, non, Chus da Silva, que estaba Chus Davila non, Davila é outro, Sí. que tamén bueno, outro día É outro, falamos diso, outro día falamos. Pois falamos de os EP e acabamos coa súa música e con este fortísimo aplauso. ¡Bravo! Ai, ai. Oye, quiero decirte, niña, si alguna vez en algo te ofendí, que sepas que hay momentos que no puedo contenerme
y vuelvo a ser aquel que siempre fui. Mas quiero encontrar siempre en ti comprensión. Señor, hazme digno de ella y de su amor. Hay veces, niña, que sueño en ti y vivo de una ilusión. Y hay veces en que solo cualquier cosa me preocupa y ya no ves en mí nada de amor. Mas quiero encontrar siempre en ti comprensión. Señor, hazme digno de ella y de su amor. Quiero que sepas que soy muy feliz solo con tenerte siempre junto a mí. Y con el tiempo muy pronto verás que ya nunca, nunca de mí te irás. Yo te quiero, yo no soy nada, tengo defectos, te pido perdón. A veces creo que no te merezco y por tenerte doy gracias a Dios. Mas quiero encontrar siempre en ti comprensión. Señor, hazme digno de ella y de su amor. Mas quiero encontrar siempre en ti comprensión. Señor, hazme digno de ella y de su amor. Mas quiero encontrar siempre en ti comprensión. Señor, hazme digno de ella y de su amor.